Crees que esta obra supera os libros anteriores? É distinta, non sei. Eu sempre digo o mesmo. Isto sí que o repetín 20.000 veces. Cada libro é como un fillo, entón non é ningún predilecto. Ou como os alumnos, que tampouco sei predilecto. Non, é verdade. A ver, As humanas proporcións é un libro que lle teño un cariño realmente especial, porque estou aquí falando con vos desto e con este libro diante gracias ás humanas proporcións. Eso non teño ninguna duda, entón vou estar agradecido ese libro toda a vida. E un libro que aínda leo, hai cosas que as cambiaría, pero está así, perfecto como está. Bueno, perfecto. Para min, perfecto para min. Os seguintes, bueno, uns tiveron máis éxito, outros menos éxito. Éxito realmente tuveron todos, a crítica collenos moi ben a todos, tive moitísima sorte. Son dos poucos autores que existen no mundo que non teño ningún libro metido nun caixón, porque é verdade, en ningún momento tuve ningún problema para publicar e espero que continúe, que señale que confiaban en mí os editores, ¿no? Pero bueno, é distinto este. É distinto. Sabedes o que me producía isto? Que é tan distinto dos anteriores en ese aspecto, ¿no? Como é bastante, hai un momento en que é bastante aséptico. Non quero mollarme eu para nada, como autor, non? Entón deixo que os personaxes opinen todos así pola súa conta, non? E incluso a veces está contado desde un montón de puntos de vista distintos, xa a propósito. Este tipo que fala, hai un locutor de radio que está retransmitindo programas, e, bueno, todos acaban uníndose, hai un locutor que está retransmitindo programas, estou eu como narrador, hai un libro que se chama Libro dos Protocolos, que ese sí que o pasei, eso pasei moi ben escribindo, escribín, a ver, o libro se desenvolve nunha historia que chama, nun lugar que se chama A Patria, e que é como un conto de lendas. Despois, se queredes, vos leo así